Antes de comezar, por favor, se hai alguén da Real Academia Galega vendo este vídeo, adicádelle o Día das Letras Galegas do ano 2021 a Ricardo Carballo Calero, que este ano, por mor do confinamento, non está a ter a debida homenaxe. Os centros de ensino apenas están a impartir os contidos necesarios sobre este autor e non está a haber actos porque é imposível. E Ricardo Carballo Calero constituíu unha figura fundamental na historia da nosa lingua e iso é innegable. Así que, por favor, adicádelle o Día das Letras Galegas o ano que ven tamén, que ben o merece. Dito isto, hoxe, como é o Día das Letras Galegas, vou facer un vídeo especial non explicando directamente ningún contido dos temas de literatura galega da Sabau, como acostumo a facer, senón que vou falar de Carballo Calero, o homenaxeado, e concretamente da súa novela Escorpio. Vou intentar recomendarvos Escorpio para ver se vos pica a curiosidade e ides lela, porque ademais do interesante que é e do moito que me gustou, creo que pode axudar a moitas estudantes que estamos preparando a Sabau tamén, porque a súa lectura pode axudarles a fixar coñecementos tanto en canto a literatura galega como en canto á historia de España. Escorpio é o principal romance do autor ao que se dedican as letras galegas este ano e agardemos que as do ano que ven tamén. E digo que pode resultar unha axuda na materia de historia de España porque nela se retrata a vida cultural e política dos anos previos á Guerra Civil, coa Segunda República, máis ou menos retrata a vida de Galiza entre 1910 e 1939. Ademais inclúe personaxes reais como poden ser Castelao, Alexandre Bóveda, Casares Quiroga. E este contexto histórico tan interesante divídese en dúas liñas. Por unha banda fala da derrota dos ideais galeguistas coa Guerra Civil e coa chegada do franquismo, e con isto a derrota do proceso de dignificación da nosa lingua, de normalización. Dentro desta liña aparecen retratadas varias asociacións, varios fitos históricos como poden ser as Irmandades da Fala, o Seminario de Estudos Galegos, o Partido Galeguista coa súa creación, a aprobación do Estatuto de Autonomía de Galiza. Como vedes, todos son cousas que levamos estudadas nos contextos dos temas de literatura galega. E por outra banda, tamén dentro do marco histórico fala da derrota da Segunda República e da perda de todas as liberdades que nela había coa chegada da Guerra Civil e como a propia Guerra Civil se desenvolveu. Ben, sei que a historia de España ou a historia en xeral non acostuma a ser a materia favorita de moita xente e menos do alumnado de segundo de bacharelato, mas hai máis razóns polas que creo que vos gustaría este libro e polas que creo que debedes lelo. Ricardo Carballo Calero non se limita a dar un marco interesante, senón que dentro deste marco histórico conta a historia dun protagonista chamado Escorpio, de aí o título, que algunhas persoas consideran o equivalente do mito do Don Juan na literatura galega. Isto quere dicir a figura dun personaxe masculino que ao longo da trama vai seducindo, namorando e tendo encontros sexuais con multitude de mulleres. Porén, este Don Juan é un pouco curioso ou peculiar porque non chega a falar directamente como narrador, e así aparece descrito como unha personaxe misteriosa que ninguén coñece fondamente. Ademais, esta personaxe ten pasaxes da súa vida que se corresponden coa propia vida do autor, e por iso moitas veces se fala dunha personaxe bastante autobiográfica ou como un trasunto literario do propio Carballo Calero. Mais tamén ten algunhas pasaxes que non corresponden exactamente, e ademais hai outra personaxe chamada Salgueiro. Non quero destriparvos a novela, así que non vou falar moito dela, pero que tamén moitas veces se considera outro trasunto literario do propio autor. Ben, pois como acabamos de explicar, Escorpio conta cun marco histórico moi interesante e a través da súa lectura estou seguro de que todas imos aprender moito sobre el, e cunha trama tamén moi interesante, moi entretida e con moitos enredos. Pero Carballo Calero non se limita a estes dous factores, senón que ademais disto tamén aporta moito interese á súa novela mediante o xeito de narrar. O xeito de narrar ten un ritmo bastante rápido, porque a novela aparece dividida en moitos capítulos e cada un está narrado dende a perspectiva dunha personaxe distinta, así que mediante isto consigue captar moito a nosa atención e facer que nunca sexa aburrida, aportando moitas perspectivas sobre o propio personaxe principal, que como curiosidade, e xa o dixen antes, nunca chega a aparecer como narrador en ningún destes capítulos. Tamén como curiosidade hai algún capítulo narrado por algunha persoa real, como é o caso dun que aparece narrado polo propio Francisco Franco Bahamonde. Este xeito de narrar pode clasificarse case como o das novelas epistolares, é dicir, novelas como O Lazarillo de Tormes en literatura castelá, que estaban narradas mediante cartas, porque isto, aínda que non sexan cartas directamente, hai moitos personaxes falando daquilo que lles acontece, como contándolle a outra persoa, o propio lector. Ben, outro tema interesante que non me vou parar moito a analizar, pero que creo que é bastante importante termos en conta tamén, é como o autor retrata a situación da muller dentro deste marco histórico. Este tampouco é un dos temas principais da novela, pero nela, e cun pouco de ollada crítica, podemos ver como a vida das mulleres quedaba relegada moitas veces simplemente ao ámbito privado. Se despois desta recomendación que vos fixen do libro de Carballo Calero argumentada no interese histórico,
histórico, no interese da trama, do xeito de narrar, do retrato da situación da muller. Aínda non estades moi convencidas ou non estades seguras de se atrevervos con este libro por mor da escolla ortográfica do autor, lembremos, Ricardo Carballo Calero escribía en galego reintegrado, é dicir, un galego máis aproximado ao portugués, que entre outras cousas empregaba a grafía portuguesa, e por isto foi tan silenciado, e pese a ter falecido en 1990 sendo unha figura tan importante para as nosas letras, non se lle dedicou o Día das Letras Galegas ata hoxe, 30 anos despois. Pois se non vos atrevedes con este libro porque vos dá medo non ser capaces de ler con fluidez, non tedes por que ter medo. Personalmente acostumo a escribir en normativa reintegrada no meu día a día e o cambio é moi doado. Ademais, para isto tedes un vídeo moi bo que eu vos recomendo e que vou deixar na descripción, a ligazón para que vayades velo, que se chama Como ler o galego reintegrado de Carballo Calero, Scorpio. Este vídeo está na canle de YouTube de Nós Televisión e está feito por Eduardo Malagoto, o presidente da GAL, a Asociación Galega da Lingua, e explica un pouco pois as diferenzas entre as grafías do galego reintegrado e o galego da Real Academia Galega, o oficial. Así que xa sabedes, despois de todo isto non tedes excusa para non poñervos a ler Scorpio de Ricardo Carballo Calero, ou podedes ler tamén calquera das outras súas obras, que este ano se lle dedica ao Día das Letras Galegas e é un autor moi interesante. O que pasa que eu non podo recomendarvos outras porque personalmente non lin moito da súa faceta como narrador, dramaturgo ou poeta, senón máis ben da súa faceta de investigación literaria. Así que se o ledes, podedes deixarme nos comentarios ou mandarme unha mensaxe a redes contándome que vos pareceu, se vos serviu de axuda para aprender sobre historia, por exemplo, ou calquera detalle que queirades comentarme, que eu estarei encantado. Así que ata o próximo vídeo, un saúdo, moitas grazas por escutarme, difundirme como sempre, 1000 primaveras máis para a nosa lingua galega, e a ver se 2021 volve ser o ano de Ricardo Carballo Calero, que o precisa.